tecnoloxía, nada como un mundo moi lonxe ao tema das tecnoloxías, pero hoxe vexome aquí, diante dun ordenador, estou facendo xestión de contidos, o meu non son os números para nada, aquí tamén hai sitio para as letras, de alguma maneira, da outra visión, e é un mundo que non todo o mundo é tan friki como pensamos os que estamos fora deste ámbito. Cando acabei de facer bachillerato, tiña que pensar distintas carreiras, das que había era unha boa opción, e aparte de ser que era super complicado, entón tomeimo como un pequeno reto personal. Despois nada, non foi nada complicado. Como era unha carreira que tiña boas perspectivas de futuro, animeime. Pois a diversidade de tarefas que facemos, o cambio, non está facendo sempre o mesmo, entón dá lugar a aburrimento. O que máis me gusta son temas funcionais. Ao final, que vas falando un poquinho de todo, eu encasillame máis na parte funcional, na parte de análisis, deseño, ir a falar co cliente. O máis gratificante é cando entregas un proxecto ou ves en produción. É dicir, cando ves que todo o mundo pode sacarlle partido ao que realmente ti fixeches e ver que as cousas funcionan. Gústame que coñeces un pouco de todo. Cada problema que faz ten o seu ámbito e vas conocendo distintas formas de facer as cousas. Pois un trata de inspeccións de traballo, outro de inspeccións de sanidade, e tens que saber o que hai detrás, non o que hai diante. Eso é o que máis me gusta. Non sei dicir ahora. A ver, a sede electrónica quedou moi ben, por exemplo, está bastante ben estruturada. Logo, un proxecto que lle teña cariño a telefonía, porque empezamos un equipo moi grande de xente a traballar nele, un proxecto que nos costou moito porque era algo totalmente novo. Pois traballei na sede electrónica con Graciela ao principio, cando cheguei a Galilea, e despois incorporeime a Fides. En que consiste Fides? Esta pregunta de Raquel.